Lectura do Santo Evangelio segundo San Lucas. Despois de convocar os 12, deulles autoridade e poder sobre todos os demos e para curar doenzas, e mandounos a predicar o reino de Deus e a sandar enfermidades, avisándoos: non levedes nada para o camiño, ni tan sequera un caxato, nin alforxa, nin pan, nin niñeiro, nin 2 túnicas por persoa. Na casa onde entredes, quedade ata que marchedes. Cando non vos acollan, saíde daquela vila e sacudide o pó dos vosos pés, para que lles sirva de aviso. Eles pillaron camiño e percorreron as aldeas, anunciando a boa nova e curando en todas partes. Palabra do Señor. Deulles poder e autoridade. Vivimos nunha época na que as enfermidades mentais están a alcanzar niveis alarmantes debido ao ritmo de vida estresante, a presión por consumir e aparentar máis que os demais e o individualismo que nos illa dos demais. Moitas persoas ven obrigadas a vivir en soidade debido ás demandas sociais, a presión laboral, as conveniencias opresivas ou mesmo o nivel económico, o que pode levar á depresión, ás neuroses, ás histerias, á esquizofrenia e outros desequilibrios que afectan profundamente o futuro dunha persoa. É alarmante como moitos mozos experimentan estas crises de soidade. No Evangelio, Xesús convoca aos 12 e dalles autoridade e poder sobre todos os demos, así como para curar enfermidades. Estes males necesitan no seu proceso de sanación do encontro con Cristo, que ensa integralmente. El pode traer equilibrio e paz ás nosas vidas, axudándonos a atoparnos a nós mesmos e achegándonos claridade e luz. Xesús é bo para instruir, ensinar, educar a mozos e maiores, acompañar e guiar as persoas polo camiño da vida. Señor Xesucristo, ti chamáxemos a fe e a felicidade eterna. Enche os nosos corazóns de fe, esperanza e amor. Que a túa nai da mercé libérenos dos cárceres das nosas escravitudes.